boa tarde, benvidos a este concerto de Nadal que xa, co paso dos anos, vai se convertindo en tradicional. Tradicional que cando chega o Nadal, a banda municipal de Lugo e o Orfeo Lucense, o coro da Catedral, dan un concerto conxunto e precisamente na Igrexa da Nova. Na Igrexa da Nova, por sonoridade, porque queda moi céntrico, pero especialmente tamén pola acolida sempre favorable e animosa que se nos fai en este templo aos componentes das dúas agrupacións. E así hoxe estamos de novo no concerto que promove o Concello de Lugo. Primeiro actuará o Orfeo Lucense, a continuación a Banda Municipal de Lugo e no intermedio unha peza conxunta que será Noite de Paz. O Orfeo, nesta súa intervención, vai cantar Christmas Lullaby, a primeira Navidad, o primeiro Nadal, logo viron condenar a interpretación o violín do noso violinista xa tradicional tamén nestas celebracións, Carlos Rodríguez Otero, que durante todo o ano está en Bristo, galego, lucense de orixe, e cada Nadal está connosco tamén para ofrecernos a súa música. Tamén nos vai acompañar o piano. A continuación, no pendello, o Tío Pascual, La Vieja e Nación Pascual. Logo o intermedio, Noche de Paz, a Banda Municipal de Lugo, e a segunda parte xa a cargo da Banda Municipal de Lugo. Recibimos Orfeo Lucense e o seu director Marcos Fernández Mosquera, que chega co violinista Carlos Rodríguez.